Que tal, saúdos, como están? Moi bons días. Hoxe queremos convidalos a que nos acompañen ata o municipio de Allariz. Vai ser o seu desenvolvemento urbanístico, a súa transformación, o seu modelo municipal, modelo urbanístico que protagonice os próximos minutos neste encontro digital que, como sempre, poden seguir a través da páxina web de La Voz de Galicia, a través da nosa páxina de Facebook e tamén a través da canle de YouTube. Foi a finais da década dos 80 cando se comenzou a implementar ese modelo, ese proxecto Allariz, así se denomina, así quedou bautizado. Foron moitos os proxectos, as iniciativas que se foron desenvolvendo co paso dos anos e hoxe a todas elas nos imos achegar. Un municipio este, o de Allariz, que se ubica nunha provincia como a de Ourense, xa saben, demográficamente das máis afectadas no país por esa sangría demográfica, pero aquí vemos tamén unha excepción, así que vai ser un aspecto tamén a destacar, porque ten un nivel de nacementos destacable e, ademais, tamén un crecemento no seu censo. É unha excepción, xa ven no panorama de toda Galicia. Esta localidade, a que hoxe, como lles digo, nos achegamos, Allariz como protagonista deste encontro digital. Hoxe temos aquí con nos a súa alcaldesa, Cristina Cid. Alcaldesa, que tal? Moi bo día. Hola, moi bo día. Hai uns anos recollía a alcaldesa o testigo do anterior alcalde, de Francisco García, que Allariz lle deixou. Eu creo que Paco García deixou unha Allariz excepcional, non? Deixou unha Allariz excepcional porque eu creo que o máis importante é ese orgullo, ese sentimento de pertenza, esa aspiración a conseguir aínda máis retos, máis logros, a superarse continuamente. É un legado que se lle debe, bueno, pois a Anxo Quintana tamén, pero nos últimos anos a Paco García. Eu creo que a él se lle deben tamén un legado importante no que ten que ver con modernos equipamentos e infraestructuras en Allariz, como pode ser a cidade deportiva, como pode ser o fogar dos maiores, ou servicios tan importantes que aínda hoxe siguen sendo avanzadilla e un exemplo a seguir por moitos outros concellos, como a posta en funcionamento deses servicios sociales, ese programa de servicios sociales que se puxo en marcha en Allariz. Así que eu creo que o legado de Paco García non pudo ser mellor que o que deixou. No tocante a urbanismo, a rehabilitación, non? Municipios como o seu xogan un papel fundamental. Como están as cousas neste momento? Que se ven facendo? Bueno, creo que efectivamente o tema do urbanismo e a rehabilitación quizá foron aquilo por o que máis se conoceu a Allariz inicialmente, por esa rehabilitación do seu patrimonio, pola súa posta en valor. Eu creo que con uns criterios, ademais, moi acertados e, ademais, que foron, no seu momento, eu creo que unha avanzadilla para o que se estaba facendo en aquel momento, no que se consideraba erróneamente que ter un casco histórico, e nos recordo asistir a algún congreso que titulaba O problema de ter un casco histórico, non? Cando nós íbamos xustamente a contar a nosa historia, a contar o noso proxecto e a decir que non só non era un problema, sino era unha oportunidade, non? E era un valor e un gran recurso que tiñamos aí que iba a provocar en Allariz un desenvolvemento económico, como despois así se viu tamén, non? Por tanto, eu creo que ese proxecto de rehabilitación de todo o casco histórico das marxes do río, que fixeron que chegáramos a un nivel de rehabilitación das unidades catastrales que Allariz ten, que supera o 90%, que se fixeran proxectos de urbanización, reurbanización, peatonalización, quero dicir que ao final foi un traballo moi intenso que levou a Allariz aos niveles que ten hoxe, non só de rehabilitación residencial, sino de rehabilitación tamén funcional para usos diferentes do residencial. Estamos falando de concesións de hostelería, por exemplo, de hoteles, estamos falando de fábricas de curtidos, por exemplo, que cambiaron e en lugar de ter a actividade orixinal, ahora poden ser museos, restaurantes, hoteles, etc. Entonces, eu creo que en Allariz se deu esa rehabilitación arquitectónica, pero se deu tamén esa rehabilitación funcional e se deu, sobre todo, tamén algo moi importante, que programas de dinamización económica e social que acompañaran ese proceso de rehabilitación que se estaba pondo en marcha. Porque, ao final, o problema fundamental de non resolver a dinamización destes centros históricos é que, co paso dos anos, volven a estar na mesma situación de abandono que os atopaches, e, por tanto, é necesario que teñan esa revitalización. Eu creo que hai un acerto máis que tamén que tivo Allariz en ese sentido, e é que Allariz tamén decidiu
que todos os seus edificios administrativos iban a estar dentro do casco histórico. E, por tanto, que o casco histórico iba a ser tamén, bueno, por ese motor tamén de dinamización que conleva todo o acompañamento de xestión administrativa, non? Oxe, deportes, cultura, urbanismo, rehabilitación, servicios sociales, os departamentos de Concello están ubicados dentro do casco histórico e iso é importante tamén para que esa rehabilitación non sexa só arquitectónica, sino, como decía, sexa unha rehabilitación económica e social tamén. Esa dinamización, non? Encher as rúas, as prazas de vida, dinamización económica, dinamización social, que ten moito que ver co turismo tamén. Que actuacións se teñen levado a cabo precisamente, bueno, pois para que tamén os de fora, non? Visitemos e gocemos dos atractivos da Allariz. Sí, eu creo que nos aprendimos pronto, estábamos comentando agora, de que nos tiñamos unha xoia no casco histórico e que por en valor esa xoia que tiñamos no casco histórico e o entorno do río Arnoia, xunto con enclaves tan importantes como Santa Mariña de Augas Santas, por un exemplo, iban a darnos a posibilidade de traballar no campo do turismo en unha moi boa posición, non? Unha moi boa posición porque a posta en valor dese patrimonio nos iba a propiciar, bueno, pois que complementando con intervencións que fixeran posible que puderamos ter unha oferta segmentada, que puderamos ter atractivos que complementaran ese patrimonio que nos tiñamos, nos iba a posibilitar ter unha actividade económica importante para a creación de postos de traballo en Allariz. Pero non só para a creación de postos de traballo, que é importante, sino tamén para completar con población visitante o funcionamento de servicios que son importantes para a población local. Por tanto, nós sabíamos que queríamos recuperar a nosa memoria histórica e, por tanto, por o noso patrimonio en pé, e que, ademais, os visitantes tamén puderan disfrutar, igual que nós, dese patrimonio e nos axudaran a conservalo, a preservalo e a usalo, non? Eso deu lugar non só a esa rehabilitación, como decía, sino a posta en marcha de proxectos tan importantes, por exemplo, como Outlet Allariz, non? Que fai posible que ese Outlet Allariz, xunto ca dinamización que provocou no comercio local, nos podamos disfrutar en Allariz de un comercio que fai posible que sexamos autosuficientes, non? E non só eso, sino que ademais podamos atraer visitantes de outras localidades para comprar no noso comercio local. E iso é algo moi importante cando estábamos acostumbrados a que nos dixeran que Allariz non podía ter comercio porque a proximidade entre Allariz e Ourense imposibilitaba que eso fora así, non? Nos demostramos, eu creo que con estos proxectos, que non só podíamos ter comercio, sino que son outras persoas de outras localidades as que veñen a comprar, as que veñen a mercar a Allariz. Nos pensábamos tamén que boa parte do noso patrimonio nos iba a axudar a segmentar esa oferta e, por o tanto, que todas as persoas que vivimos en Allariz e tamén os visitantes puderamos disfrutar dunha hostelería diferenciada, dunhos servicios de calidade, dunha hostelería que nos iba a permitir, bueno, pues estos niveles que decíamos de postos de traballo e de dinamización e, por lo tanto, bueno, todo eso unido a todo o produto de kilómetro cero que se está producindo en Allariz, a toda a intervención nos espacios naturales que se fan en Allariz e que nos permite tamén esa comercialización xunto coa artesanía e con artistas locais, o que nos veo a configurar un proxecto turístico que, como decía inicialmente, pois tiña o seu foco e o seu objetivo posto fundamentalmente na poboación alaricana, pero xunto con esos visitantes pois contribuímos a que sexa posible, a que sexa viable e a que podamos disfrutar residentes e tamén foráneos. Importante o tema comercial, porque vemos como o modelo parece que nos expulsa dos cascos históricos, dos centros das vilas, das cidades, verdade, a grandes centros comerciais no extrarradio. Sí, é importante porque é verdade que nós non temos grandes superficies en Allariz, nin necesitamos grandes superficies en Allariz. Nós apostamos claramente polo comercio local e creemos que así debe ser. E é verdade que, efectivamente, moitas veces se tende a esa expulsión porque se poñen en marcha proxectos moitas veces que o que propician é precisamente eso. Cando nos puxemos en marcha Outlet Allariz, había moitas voces que nos decían por que tendo como temos algún espacio importante e interesante que está na Nacional 525, nunha das rotondas e que é propiedade municipal, por que non nos vamos a unha intervención aí, que en realidad sería moi similar, a construir un centro comercial e instalamos aí todas estas tiendas outlet que se van a instalar en Allariz.
Nós desde o primeiro momento tiñamos claro que ese non era o noso modelo, que non era o noso proxecto e que o noso proxecto era traer xusto o casco histórico e xusto a interior de Allariz a esos visitantes non só para que mercaran en ese outlet, sino ademais para xerar tráfico no resto do comercio, no resto da hostelería e que eso propiciara o desenvolvemento do resto da actividade económica. Por lo tanto, claro, tú desde a política municipal podes propiciar ese tráfico para o teu comercio ou podes provocar, como no caso das grandes superficies, que ese tráfico se expulse do centro histórico, se expulse destos cascos e ao final se vaya para os perímetros das cidades e, por lo tanto, esa vida que existe nas vilas, que existe nas cidades, acabe desaparecendo, non? Eu creo que ese non é o noso modelo, ni creo tampouco que sexa o modelo que ten impulsado o BNG nos outros concellos, senón máis ben todo o contrario. A mí se me ocurren ahora mismo, o Ribadeo tamén é un exemplo en ese sentido, onde o compañeiro Fernando ten feito unha labor intensísima tamén co comercio local e que ten propiciado pois, ese tráfico, non só no comercio local, sino tamén cos mercados que se xeneran. Non? Eu creo que se a vía a seguir, sobre todo en un momento tan complicado como este, que a venta online pois, acaba devorándonos e tú o que vas tamén é a un mercado e a un tipo de comercio bueno, pois que realza a experiencia da compra e, por lo tanto, creo que esa experiencia da compra en Allariz é o escenario inmellorable para facela o máis acolledora posible. E a preguntarlle en que se apoia esa dinamización económica, pero creo que queda claro, non? Teñen uns piares moi definidos previamente, non? Entendo que estudiados, e despois, efectivamente, bueno, pois, co tempo tiveron a razón de que isto está funcionando. Bueno, eu creo que os anos de oposición o que dan, entre outras cosas, tamén é un coñecemento moi importante e moi intenso do territorio que tes. Non? E eu creo que é impensable gobernar nun concello se non coñeces, non digo cada milímetro, pero sí cada metro do territorio sobre o que vas a gobernar. Non? E eu creo que iso é moi importante porque é necesario detectar en cada concello e en cada territorio cuáles son aqueles recursos que tú podes pôr en valor, os recursos que ese territorio ten e, por lo tanto, a vocación que ese territorio vai a ter tamén para desenvolver o seu futuro. Non? E eu creo que nós en Allariz descubrimos pronto, e eu creo que acertadamente, cuáles eran os nosos recursos. Non? Creo que o gran primeiro recurso que Allariz contiña era a súa historia. Non? E a súa historia estamos falando de patrimonio material e de patrimonio inmaterial. Estamos falando da súa historia en estricto sentido, pero tamén dese legado patrimonial que nos deixou ese pasado e esa historia. E iso o que fixo posible foi pôr en valor o noso patrimonio e ter un proxecto turístico fundamentalmente ligado a ese patrimonio. Nós sabíamos tamén que Allariz tiña o 70% das superficies agrarias e forestais en estado de abandono e que, por lo tanto, ningún proxecto de desenvolvemento podía obviar e olvidarse dunha parte tan importante do territorio como ese 70%. E, por lo tanto, iba a ser necesario que puxéramos en marcha proxectos de dinamización dese entorno rural que permitiran por outra vez esos espacios a producir e, por lo tanto, non recurrir aos espacios naturais únicamente no sentido bucólico, sino recurrir a eles para producir e, por lo tanto, para pôr en marcha fundamentalmente en aquel momento explotacións de gandería en réximen extensivo, pero tamén ahora outro tipo de explotacións que tamén están funcionando en Allariz. Por eso empezamos co proxecto piloto, esas primeiros rebaño de ovellas e a fabricación de queixo, por eso seguimos ca produción de vacuno nos montes de Penamá, por eso ahora estamos producindo boi tamén de Allariz nos montes de Penamá, por eso estamos con envasado ecolóxico de leite, por ese mesmo motivo estamos tamén con produción de horta ecolóxica, por ese mesmo motivo tamén estamos con un proxecto moi interesante e moi intensivo que ten atraído a moitos artesáns e artistas a Allariz e, por lo tanto, tamén a diversificar económicamente a Allariz, e por eso somos dos escasísimos concellos galegos que teñen promovido suelo industrial, suelo empresarial directamente dende a administración local e non a través da propia Xunta de Galicia. E por eso eu creo que se teñen dado procesos en Allariz tan interesantes como esta última venta a unha empresa ampliamente coñecida e moi coñecida sobre todo
por as famosas construcións de vivendas para Palma, que supón pois, unha ampliación en 14.000 metros cuadrados que acaban de comprar ahora en Allariz para esa ampliación das súas instalacións. E eu creo que esa estrategia de diversificación económica, esa estrategia de ter claro cuáles eran aqueles recursos que podías pôr en valor, que podías explotar, é o que explica esa situación tamén de dinamización económica de Allariz que se ten producido nos últimos anos. Pregunta sinxela, moi sinxela, pero moi importante. En definitiva, isto sobre todo xa non é só para os que nos siguen a través de lavozdeGalicia.es, senón para os seus veciños e veciñas. Cree que conseguiu darlles o que ao final ansiamos todos, que calidade de vida? Eu creo que sí. Eu, honesta e humildemente, creo que se algo caracteriza a Allariz, ademais desta dinamización económica, é a calidade de vida. Eu creo que facabas tú unha mención ao principio sobre ese incremento da población. Allariz crece sostidamente nos últimos 30 anos. Quero decir que ese crecemento de Allariz non é fruto dun ano, non é fruto dun momento, é fruto dun crecemento sostido nos últimos 30 anos. De feito, en todas as estadísticas que salen a nivel do Estado español sobre concellos que crecen sostidamente nos últimos 30 anos, en ese Estado español interior son poucos os concellos que o fan sostidamente, repito, nos últimos anos. Non? E Allariz é un deles, é un dos poucos galegos tamén que o ten feito ao longo de todos estes anos de forma sostida. E eu creo que en boa parte se debe a esa calidade de vida, se debe a que moita xente xoven opta por establecer a súa residencia en Allariz, e opta por establecer a súa residencia en Allariz porque Allariz ten un nivel de servicios e de equipamentos que poden competir perfectísimamente coa capitalidade da provincia. Nos estamos falando de que Allariz ten un programa intenso e intensivo de actividade cultural programada ao longo de todo o ano, non só en períodos festivos, sino ao longo de todo o ano. Estamos falando de que Allariz ten escolas deportivas e municipais que fan posible tamén esa democratización do acceso a todos estes servicios. Estamos falando de que Allariz ten programas que no seu día foron moi novedosos e hoxe, aínda por desgracia, o siguen sendo porque non están extendidos a totalidade do territorio, como ese Santar sobre rodas en servicios sociales, como problemas de concilia verán, como problemas de aula de espera, como dotarse de equipamentos tan importantes como escola infantil, educación primaria e secundaria e, por lo tanto, pues ter todo o ciclo educativo completo en Allariz. Equipamentos deportivos tan importantes como unha cidade deportiva, cos seus estadios de fútbol, cas súas pistas de pádel, cas súas pistas de tenis, equipamentos tan importantes como o do pabellón municipal, como a piscina climatizada. Por tanto, estamos falando dun nivel de servicios e de equipamentos que nos ten dado esa calidade de vida que atrae a esa población de Allariz. E o feito de que estemos atraíndo población xoven, o que nos dá tamén é expectativas de futuro, non? Porque estamos falando de máis nacementos, estar por encima da media, estamos falando dunha pirámide poblacional que cando nos empezamos a gobernar estaba completamente invertida e unha pirámide poblacional agora que recuperou a súa forma como tiña que ser, non? E é verdad que a realidade de Allariz non é a mesma na vila que nas parroquias, por desgracia, pero sí que é verdad que o que sí que proyectamos agora mesmo é futuro, precisamente porque temos unha población entre 0 e 18 anos que excede as 1000 persoas. Estamos falando de que na vila de Allariz residen 4.320 persoas, que na totalidade do concello residen 6.500 persoas, e estamos falando dunha población de 0 a 18 anos de máis de 1000 persoas, non? Por lo tanto, estamos falando dunhas estadísticas e unhos resultados francamente bons, non? Que se levan feito con moito traballo, con moita humildade e con moita colaboración de todos os veciños e veciñas que nos fan sentir moi orgullosos do traballo e ao mesmo tempo a nós sentir moi orgullosos dunha población, ademais, que ten apostado a local por residir en Allariz, en outros casos por voltar a Allariz, e a población que nin era de Allariz e que optou por residir en Allariz, nos ten posibilitado que se convirtan en alaricanos e alaricanas máis e, por lo tanto, que nos axuden a seguir construindo este Allariz de futuro. E, como dicía no inicio, ainda é máis complexo facelo, conseguir eses números que agora nos detalla,
facelo nunha provincia, non? Como a de Ourense, polas cuestións demográficas, digo. Está a piques de rematar este mandato, temos unha cita electoral en maio, último domingo de maio, así en termos xerais, que balance faría destes últimos 4 anos? Bueno, este mandato é verdad que certamente foi certamente atípico, quero dicir, eu non recordo, polo menos en todos estes anos, ningún mandato que fora tan atípico como este, ningún recordábamos tampouco unha pandemia destas características e, polo tanto, destes 4 anos, 2 anos foron dunha pandemia que nos someteu non só a un confinamento, sino unhas restriccións tamén moi importantes, non? E, polo tanto, todas as programacións que todos os concellos tiñamos inicialmente pensadas para este mandato víronse trastocadas por esta situación, primeiro de pandemia e despois desta crisis que estamos vivindo agora mesmo, e, polo tanto, eu creo que no peor dos escenarios, que foi o que tuvemos en estes 4 anos, no peor dos escenarios eu creo que o mellor balance e a mellor conclusión que podemos sacar é que o proxecto de Allariz resistiu, que o proxecto de Allariz foi testado na peor das circunstancias e en esas peores circunstancias saliu delas de forma exitosa, non? A pesar de todo eso, seguimos crecendo en población e seguimos crecendo en actividade económica, non? E eu creo que eso o que nos fai ter a certeza de que o diagnóstico de partida estaba ben feito, as actuacións e as estrategias que se puxeron en marcha tamén ao longo destes anos foron as acertadas e, por lo tanto, a viabilidade do proxecto eu creo que está asegurada. Eu creo que é a mellor das leccións que temos destes 4 anos. E despois, por cuestións así máis concretas, eu creo que se teñen dado pasos moi importantes no que ten que ver coa eficiencia enerxética, algo que hai anos posiblemente non pensábamos e non estaba na cabeza de casi ninguén e que ora é imposible pensar en actuacións en ese sentido, e aí teñen dado avances moi importantes e eu creo que van a materializarse nos próximos meses algúns máis que están agora empezando a rodar e en camiño, e creo que tamén se teñen dado avances importantes no que ten que ver coa dotación de espacios libres, de zonas verdes e dese espacio común tan importante para a convivencia en Allariz con proxectos que se van a rematar en este ano e creo que tamén van a marcar un pouco a diferencia con respecto a actuacións que se puderon facer hasta ahora e as que deben marcar tamén a línea de actuacións futuras. Sempre hai materias pendientes, máis aínda non, supoño que nun mandato como este marcado, como dicía a alcaldesa, pola pandemia, cales mencionaría? Bueno, eu creo que hai dúas grandes asignaturas pendientes en Allariz agora mesmo. Unha delas é a ampliación da estación depuradora de aguas residuais. É un proxecto polo que vimos loitando e pelexando dende o 2016, que non foi posible materializar ata a día de hoxe, e que eu creo que ahora mismo sí que está bastante encamiñado para que poda materializarse nos próximos anos. E falo nos próximos anos porque eu creo que ahora mismo, Confederación Hidrográfica e Concello de Allariz estamos traballando para acabar de testar ese proxecto de ampliación. Estamos ultimando esa negociación dos terreos para facer posible esa ampliación e estamos pechando esa financiación que é importante porque supera o 1.600.000 euros e, por tanto, é unha financiación moi importante que estamos, eu creo que vamos a pechar en un espacio corto de tempo e que ven a resolver un problema fruto dunha necesidade que eu creo que nos debe facer sentir orgullosos a todos, non? É unha necesidade fruto do crecemento de Allariz. Esta é unha depuradora que estaba pensada para unha situación determinada e é verdad que o crecemento da actividade económica e o crecemento poblacional en Allariz nos fai ter unha necesidade dunha ampliación que necesita tamén avances tecnolóxicos, pero sobre todo fruto dese incremento de actividade en Allariz e, polo tanto, esa necesidade en todo caso ven por unha boa noticia. E eu creo que hai outra asignatura pendente en Allariz, que tamén, esta situación que falábamos antes de pandemia e de crisis ralentizou, eu creo que vai a salir algunha delas nos próximos meses, pero que é o desenvolvemento das áreas de reparto. Allariz necesita por máis chan a disposición, Allariz pode crecer máis e hai unha demanda moi importante de chan,
para aquelas persoas que queren establecer a súa residencia en Allariz, e nós estamos agora, vamos a iniciar agora unha xestión pública desas áreas de reparto, dese chan, que posibilite pôr en marcha novas construcións, novos equipamentos e novos servicios para ese Allarido futuro, e eu creo que esa é unha gran asignatura pendiente para seguir crecendo. Imos falar de contado de futuro e vais incorporar ademais tamén a esta mesa, a este encontro, un convidado, pero diría que este modelo, o que se ten implementado con todas estas actuacións, o desenvolvemento dunha localidade como Allariz, podría trasladarse a calquera outra localidade galega? Bueno, non teño ningunha dúbida, porque Allariz creo que responde a ese modelo de concellos BNG de manual, absolutamente de manual, que ten os seus piares sustentados en dotar de calidade de vida a veciñanza e ao mesmo tempo provocar desenvolvemento económico. E, polo tanto, eu creo que somos un bo exemplo de que efectivamente pode facerse así. E eu creo que non necesariamente cada un dos proxectos son trasladables, e menos miméticamente, pero sí que son trasladables as estrategias, sí que son trasladables os métodos de xestión, as fórmulas que se utilizan, incluso parte dos proxectos tamén poden ser extraspolables sempre e cuando se adapten e se modelen a realidade de cada un dos territorios onde se vai a ubicar, non? A nós tamén nos gusta visitar outros territorios, gústanos visitar outros concellos e, polo tanto, tamén nos empapamos do que se está facendo en outros lugares. Pero creo que o importante desto sempre é adaptalo á túa realidade, ter en conta o teu pasado, ter en conta a túa historia, saber de onde ves, porque é imprescindible saber e coñecer eso para saber hacia onde vas a proyectar o teu futuro, e, polo tanto, eu creo que sí, que hai moitas leccións que son extrapolables. Nós non podemos negar que nos temos empapado dos proxectos de mobilidade de Pontevedra, por exemplo, ou miramos con envexa todos os proxectos transfronteirizos en Tomiño, por exemplo, ou todo, como comentaba antes, o que se leva feito en Betanzos, por exemplo, por outro exemplo no que ten que ver co comercio local. Por lo tanto, eu creo que sí que son extrapolables as experiencias. De futuro de contado, última cuestión que comentamos co alcaldes antes de abrir este encontro. Antes, a cita de maio, como encara? Bueno, eu creo que como encaramos todas as citas electorais, primeiro con moita humildade, non? Encarámolas con moita humildade porque, a pesar de creer que levamos feito un traballo importante durante estes anos, eu creo que é importante trasladar que este proxecto é un proxecto fruto non só do noso traballo, non só fruto dos diferentes equipos de goberno que levan pasado en Allariz ao longo destes anos, sino fruto tamén de un traballo colectivo no que en Allariz, eu creo que en un nivel, ademais, de unha porcentaxe elevadísima, a población ten participado directamente deste proxecto, non? Nós estamos executando ahora mesmo, e poño un exemplo, Monte do Sardín, por exemplo, un proxecto que é fruto dunha aportación dun profesor do Instituto de Educación Secundaria de Allariz, non? Que se dirixiu ao Concello para facer unha aportación sobre que proxecto se podía executar en este espacio municipal. E, polo tanto, nós sempre encaramos todos estes procesos electorales tendo claro que hai que ser humildes, que hai que ser honestos, pero ao mesmo tempo que nós somos moi conscientes de que non lle compramos a ninguén e non o fixemos nunca a receta da resignación, non? É algo que habitualmente se nos ten dito en moitas ocasións, que o interior non ten solución, que hai que resignarse a que efectivamente ese proceso de despoboamento vai a darse sin que haxa ningunha posibilidade de atallalo, e nós nunca compramos ese discurso. Nós sempre compramos o discurso da ilusión, o discurso de que todo é posible, o discurso de que os soños poden facerse realidade e que Allariz é un bo exemplo dese, o discurso de que os procesos, cando se dan de forma colectiva, acaban sendo sempre exitosos e, polo tanto, nos encaramos estas eleccións sempre con esas mesmas recetas, non? De que temos que ser ambiciosos, de que o proxecto de Allariz é un proxecto que non vai a rematar nunca, que vai a necesitar sempre repensarse, actualizarse e, polo tanto, amoldarse tamén aos novos requerimentos que fai a sociedade, as novas sensibilidades que a sociedade ten e, polo tanto, estar en continuo movimento. Pero eu tamén estou convencida de que
co orgullo que sentimos os alaricanos e alaricanas do noso concello, ca ilusión que sempre tuvemos por pôr en marcha proxectos en Allariz, e atendendo sempre ao que un historiador alaricano repite en moitas ocasións cando fai balance de diferentes actuacións en Allariz, que é Antonio Blanco, en Allariz sempre existiron máis ideas que financiación, non? E, polo tanto, eu creo que Allariz ten ideas máis que suficientes para seguir traballando polo futuro, ten xente absolutamente excepcional e con máis ideas aínda que aportar para seguir contribuindo no futuro a isto, e, polo tanto, nos encaramos este proceso coa certeza de que a Allariz lle quedan aínda mellores anos por vir. E ese futuro como ve? E non falo de 4 anos, é un horizonte temporal máis amplo, ou como lle gustaría ver ese futuro a longo prazo? Bueno, nos decimos moitas veces que cando este proxecto de Allariz empezou porque en aquel momento Anxo Quintana e o equipo redactor do planeamento urbanístico obrigáronnos a todos e a todas a subir ao alto do Monte do Castelo, a esa atalaya, a mirar a todo o que tiñamos ao redor, que prácticamente se ve casi todo o territorio de Allariz, e a soñar que era ese Allariz que queríamos ver desde ali arriba ao cabo de 20 anos, non? Esos 20 anos xa pasaron, e, polo tanto, aqueles soños e aquelas ilusións e aquelo que queríamos ver ao longo desos 20 anos xa empezamos a ver, xa o vimos, e nós o que queremos é seguir subindo a esa atalaya, seguir subindo a ese castelo e seguir proyectando esos sonos dos próximos 20 ou 30 anos. E eu creo que en esos sonos desos 20 ou 30 anos hai cuestións que van a estar moi presentes ali. Eu creo que vamos a seguir querer ver todos esos montes, todos os espacios que temos producindo. Vamos a querer ver que ese monte, que ese bosque non se traga as nosas aldeas e, polo tanto, que podamos pôr proxectos en marcha que solventen ou, polo menos, que contribuyan a solventar esa situación. Vamos a querer ver esa ampliación do parque empresarial, vamos a querer ver como a nosa historia sigue sendo pois esa ferramenta na que podamos seguir traballando para o noso futuro, e, polo tanto, vamos a seguir pensando, ilusionándonos con que esas xeracións que estamos criando agora mesmo sexan as que lideren ese futuro que vai a vivir Allariz. E eu creo que no futuro de todos os concellos, no futuro de todas as sociedades, pois, lóxicamente, vai na súa obriga, no seu deber, repensarse continuamente, non? E eu creo que Allariz tamén é un exemplo de como se vai actualizando e se vai repensando. Eu non teño nin a máis mínima dúda de que Allariz vai a seguir facendo desa forma. Imos incorporar a nosa mesa ao arquitecto Juan Seara. Que tal, como estás? Benvido. Moi ben, ben hallado. Seara peleteiro, estudo de arquitectura en Allariz, numerosos recoñecementos, diferentes rehabilitacións premiadas como esa da Casa da Viña, seguro que xurden outros proxectos nesta conversa. A min chivaronme, Juan, que es un namoradísimo de todo, non? Todo este proceso que se deu en Allariz. Chivaronme ben? Sí, bastante ben. A ver, que vou a decir, eu son alaricano de nacemento, tuve a sorte, Cris o sabe ben, que sempre presumimos moito de que hai unha xeración de nenos e de nenas que somos moi afortunados por ter pasado a nosa infancia nun lugar como Allariz, que non é pouco. Está por ver ata que punto eso marca tamén un pouquiño a nosa trayectoria non só no profesional, senón tamén no humano e no persoal, non? Ti que aspectos subliñarías, agora que estabas escoitando ademais, non, todo este relato que nos fixo a alcaldesa, que aspectos subliñarías dos acertos ou tamén, bueno, ti dirás, non, con autocrítica, quizás erros que tamén sempre existen do que se ven facendo? Claro, para min é complexo e ao mesmo tempo moi apaixoante poder facer unha análise rigurosa dun proceso tan complexo como que se levou a cabo en Allariz nos últimos 30 anos, non? Poderíamos enfocalo dende o punto de vista persoal ou da túa percepción casi emocional, pero eu prefiro, neste caso, además, facelo dende o punto de vista profesional, e facer unha análise
insisto, un pouco rigurosa sobre unha cuestión moi complexa como é o crecemento e un proxecto sostido, como decía Cristina, dun pobo ao longo de 30 anos, sabendo ademais moi ben de onde se partía. Non? Eu sempre digo, e isto é unha cuestión que discutimos moito entre os profesionais da arquitectura e do urbanismo, que son cuestións moi complexas de abordar, e que normalmente, polo motivo que sexa, abordanse sempre con unha certa lixeireza, non? Seguramente por un afán didáctico, quero entender, non? Pero o caso de Allariz, preguntabas antes a Cris se o proceso que se levou a cabo en Allariz durante os últimos 30 anos sería extrapolable, non? Bueno, eu teño dúbidas sobre esa extrapolación directa a outros concellos ou a outras circunstancias ou outros contextos diferentes, non? Para empezar, porque hai que analizar que Allariz parte dunhos vimbios, vamos a decirlo así, radicalmente diferentes aos que podemos atopar noutros sitios. Quero explicarme. Decía Cristina, evidentemente, a posta en valor do noso patrimonio arquitectónico, do noso patrimonio histórico, do noso patrimonio natural, e natural non solamente nesa vertente paisaxística / bucólica que comentaba Cristina, senón o noso patrimonio natural dende o punto de vista productivo, que é algo fundamental e que non podemos esquecer. Ao mesmo tempo temos, entre comillas, a fortuna, eu sempre o explico así, de que o desarrollismo, ou polo menos a primeira vaga desarrollista dos anos 70 ou 80, por Allariz pasou de puntillas, eso é así. E afortunadamente, cando chegou a segunda vaga desarrollista, que tamén coñecemos todos como burbulla inmobiliaria, digamos que Allariz a acolleu xa moi ben armada, moi ben pertrechada e cos deberes moi ben feitos, co cual non se deron moitas circunstancias en moitos casos que si se deron noutros sitios. Pero, sobre todo, para min, o factor diferencial, polo cual entendo que non é sinxelo extrapolar este modelo de maneira directa, insisto, ten que ver ca xente de Allariz. E que a xente de Allariz, a partir dun determinado momento, e ademais un momento cunha data moi concreta, de 1989, a poboación de Allariz, os veciños e as veciñas de Allariz, tomaron conciencia colectiva, e, polo tanto, política, porque non hai colectividades en política, da realidade do seu pobo, na realidade na que vivían, e decidiron actuar en consecuencia. E a partir de aí podemos desarrollar un proceso que, además, que está completamente estudiado, que despois dun determinado posicionamento colectivo, de toma de conciencia colectiva do que somos e do que queremos ser, que pasa por un posicionamento tamén político, chega a autoestima, e chega o orgullo, que tamén falaba antes Ese sentimento Cristina. de pertenza, non? Ao que aludiches en varias ocasións. Claro. Sí, en Allariz é indudable que existe, e, bueno, Juan está facendo mención ao conflicto do 89, e é verdad que hai un antes e un despois, non só polas actuacións que se fixeron no conflicto, despois do conflicto do 89, sino porque ese toma de conciencia da que estaba falando Juan levou a percepción xeralizada en Allariz de que os procesos de desarrollo e de desenvolvemento dun territorio ou dun espacio son proxectos colectivos, non? Son proxectos colectivos e que, por lo tanto, hai unha responsabilidade importante e enorme no grupo de goberno que pode estar en ese momento fronte deses procesos, pero que o grupo de goberno non pode mirar para atrás e non ver que a sociedade non acompaña. E no caso de Allariz nunca miramos para atrás e vimos que non había sociedade detrás. Sempre miramos para atrás e sentímonos acompañados, sempre, e iso é unha constante en Allariz ao longo de todos estes anos, e é verdad que iso marca unha diferencia tamén importante con respecto a procesos que se poden estar dando en outros sitios. Que sucede? Que eu creo que eso, que efectivamente é así e é moi marcado, non impide que é verdad que a forma de como se chegou a este proxecto, de como se diseñaron as súas estrategias, de que instrumentos se dotou a administración para facela realidade, e tal, esas son perfectamente extrapolables. Quero dicir que nós nos dotáramos de empresas públicas no seu momento para non ter a pescadilla que se morde a cola e, por lo tanto, decir como empezamos o proxecto turístico se ninguén empeza por algún lado. Pois creemos unha empresa de turismo e fagamos isto, non? Todas esas estrategias, por exemplo, como esa, sí que son perfectamente extrapolables. Claro que hai outros procesos, ese chauvinismo que decimos nós,
temos as persoas de Allariz é unha aspiración a que deben chegar todos os concellos, todas as sociedades. En Allariz témola moi exacerbada, non necesitamos máis, non? Pero eu creo que sí que hai moitas cousas que poden ser extrapolables, sobre todo, bueno, co análisis que está facendo Juan, que é moi acertado, de que a nós moitos procesos nos pillaron ben armados, efectivamente, e esa situación de decadencia e de abandono que tiña Allariz e que fixo que Allariz se plantara en un momento determinado, era un escenario malo, o sea, un mal escenario, pero un escenario reversible. En algúns casos, quero entender co que estaba dicindo Juan, que era un escenario difícilmente reversible, algunha das situacións. Aínda que tamén é certo, e agora rompo aquí unha lanza tamén a favor de algún concello que sei que además lín a entrevista e vina, que estuvo outro días aquí, aínda así en proxectos como esos que teñen un proceso urbanístico que a priori dices dificilmente reversible, como no caso de Carballo, tamén temos leccións importantes e interesantes de como se pode revertir tamén esa situación e do vicio facer virtude e incluso desas fachadas e desas medianeiras tremendas facer un proxecto recoñecido internacionalmente, non? Quero dicir que eu creo que de todo se poden tomar leccións e eu creo que unha boa lección que hai en Allariz é de facer do vicio virtud, non? Esa creo que é unha boa lección das que se poden tomar de Allariz. Que máis elementos, Juan? Sí, modelo, importantísimo, non? Falábamos antes de poboación que está detrás, apoiando determinadas decisións, determinado camiño que emprender, pero se non hai modelo, é moi difícil trasladar todo isto á xente. O modelo pode surxir de moitos sitios, pode surxir da vontade popular, pode surxir da reflexión intelectual ou análisis riguroso da situación das cousas, pode surxir desde moitos puntos, pero o modelo é imprescindible. E unha cousa que eu si boto en falta cando falamos de urbanismo, que moitas veces o urbanismo o reducimos, e moitas veces de maneira moi empobrecedora, as ferramentas que os técnicos e os políticos dispoñen para facer urbanismo, non? O urbanismo é moitísimo máis que eso. O urbanismo non son simplemente un plan xeral ben redactado, ou un plan parcial específico, ou un plan de reforma interior. Por suposto que eso é necesario, non? Son cuestións que son evidentemente necesarias, pero se non hai un modelo detrás, é dicir, hacia onde queremos ir, é moi difícil que esas ferramentas sean percibidas polos veciños e polas veciñas como realmente algo que axuda a mellorar as súas vidas. En Galicia, dase moitas veces o caso contrario, e creo que todos podemos coñecer e reflexarnos incluso ou coñecer, ver exemplos moi directos na nosa vida cotiá e no noso entorno de xente que percibe as normativas urbanísticas ou o texto normativo no que nos apoiamos para poder facer ben as cousas como unha ofensa ou como unha ameaza á súa liberdade persoal e individual de facer certas cousas, non? Bueno, eu creo que iso é un erro, pero non é un erro, non vamos a botarlle a bronca a xente, non é un erro de percepción, é un erro de que se non hai un modelo detrás e, polo tanto, non temos un camiño claro de hacia onde queremos ir e para que sirven esas ferramentas, as ferramentas non deixa de ser eso, son instrumentos. E os instrumentos, como os instrumentos musicais, están aí, son o que son, e pódense tocar ben, e pódense tocar mal, e poden ser músicos os que os toquen, e pode ser unha persoa que non sepa nada de música e o que único que sepa facer é ruido con el, non? Entonces, é moi importante diferenciar o que é a parte instrumental, neste caso do urbanismo, e por outra banda o que é un modelo de pobo, un modelo de concello ou un modelo de país, porque iso é previo e é moi importante, senón non seremos capaces de chegar a ningún sitio. Mencionaba a alcaldesa eso de saber ademais tamén de onde ven o que ten un coidalo. Entendo que desde o punto de vista arquitectónico, ti como arquitecto que ademais, como dicía eu, insisto, non fuches recoñecido con diferentes galardóns, o coidar e non mudar, non? Renovar únicamente o que xa existe, aí tedes unha xoia, non? E tamén ela o dicía, patrimonialmente, arquitectónicamente. Claro. Dicíache antes, eu non sei na miña carreira profesional canto influiu o ser o ter nacido e terme criado en Allariz, seguramente moitísimo, non? Unha vez falando con Cris facíamos un pouquiño a broma de que os rapaces e rapazas de Allariz que decidimos ao final de cantarnos por estudiar arquitectura nos debían de convalidar media carreira.
É unha broma, pero si é verdade que chegamos a un momento da túa unha fase persoal de crecemento intelectual e de formación na que moita xente pois, carece desa referencia, non? Un aterriza nunha carreira, pasan moitas, aterriza nunha carreira sen saber moi ben O de que que vai a vai topar. eso, o que vai a topar, a que se vai a dedicar, se realmente ten sentido. En cambio, eu persoalmente nunca tiven esa sensación. E claro, ser respectuosos, no? Ti, ao final, dirixes despois ese Sí, sí. proceso público-privado, a un propietario privado, a unha administración. O dicir, tamén desde o punto de vista arquitectónico, vou respectar o patrimonio orixinal que Claro, teño aquí en Allariz. porque o vivimos dende moi cativos. É dicir, o criterio do que é unha boa, unha mala rehabilitación, por exemplo, hoxe non está tanto en dúbida, pero fai 20, 25 anos, 30 anos, todo isto estaba por facer. É dicir, os criterios de rehabilitación, de como se tiña que intervir nun casco histórico, criterios de mobilidade, criterios de sostenibilidade, bueno, todo eso estaba por facer. E non había tampouco referencias alleas que nos serviran un pouco como cimentación, non? Para poder exercer despois unha futura carreira. Nós temos a sorte de que sí contábamos con esas referencias, non pola parte da formación, que despois chegaron, senón pola parte vivencial propia. Evidentemente, eso marca moitísimo. Eu non teño máis que dicir que me sinto moi afortunado nesa faceta, máis ao lado persoal, de que no profesional tuviéramos sempre referencias moi cercanas e ademais feitas con cariño. Eu eso creo que é unha parte moi importante. O diferente que puido pois, ser, non? O presente de Allariz en ese momento no tocante á rehabilitación que comentábamos ao inicio, se non estivese claro, non? Esta máxima, esa filosofía de preservar e intentar conservar ao máximo o patrimonio orixinal. O que está comentando Juan é importantísimo porque nós recibimos un casco histórico no que a pedra ou a madeira, por pôr un exemplo, se percibían como un atraso, non? O sea, a xente enlucía as súas fachadas de cemento, porque a pedra era un atraso. Non utilizaba a madeira porque se empezou a utilizar ese aluminio, que dicir que tantos estragos causou no feísmo do país, non? E iso era a modernidade e era o avance, non? E claro, en realidad, en ese momento e con esa tendencia predominante, con esa idea predominante en todos os sitios, de repente pasar a decir, no, é que temos que volver a descubrir a pedra, temos que volver a utilizar madeira, temos que volver a pôr en valor a tipoloxía constructiva tal e como era originalmente e non como se estaba deformando, pois claro, en aquel momento era novedoso, non? E iso, ademais, de ser novedoso, iba acompañado da redacción en ese momento de toda unha normativa urbanística, e facía mención Juan antes a eso, de toda unha normativa en aquelas primeras normas subsidiarias e no plan especial do casco histórico de Allariz, que fixo tamén que Allariz teña unha cultura que ten que ver co urbanismo e ca rehabilitación moi por encima da media tamén. Non é habitual. Por que? Porque a xente en Allariz entende sexas propietario ou non, teñas unha vivenda ou non, ou teñas unha finca, unha parcela ou non, que é necesario dotarnos de equipamentos públicos, de espacios públicos e que, por lo tanto, todos debemos contribuir a eso e, por lo tanto, que cando estás falando de urbanismo estás falando de como queremos vivir no futuro. Si queremos vivir con espacios amplios, con calidade de vida, con zonas verdes, si queremos ter equipamentos para disfrutar deles e que eso vai a salir de todos os espacios que temos, aqueles que somos propietarios de algo en Allariz, ¿no? Que temos unha parcela e que, por tanto, temos que ceder unha parte para eso, temos que contribuir desa forma, e, por tanto, claro, que en Allariz se puderan firmar, por pôr un exemplo, ante 200 propietarios o mismo día, a mesma hora, nunha notaría con poderes de Venezuela, de Argentina, con xente que estaba en diferentes partes do Estado español, por exemplo, a cesión dos terreos para construir a cidade deportiva de Allariz é unha cousa que nós non conocemos en ningún outro sitio, non? E é fruto deso, de que a xente en Allariz sabe que ese modelo de vida do que disfrutamos, ese modelo que temos, ese modelo de vida que queremos para o futuro se construye en base a facer un diseño tamén do territorio, non? Dicías, apuntabas que tamén nisto Allariz é unha excepción, non?
Sí, o sea, é unha excepción dende o punto de vista de que se percibiu sempre o urbanismo. O termo urbanismo igual está un pouquiño fora de lugar. Seguramente teríamos que buscar un termo máis amplo e seguramente máis rico, non? Pero percibiuse sempre como isto que estaba comentando Cristina, non? Como a maneira na que colectivamente construímos a nosa vida en común. Construímos físicamente a nosa vida en común, porque evidentemente non somos quen de construir a nosa vida a nivel de relacións persoais, etcétera, etcétera. Pero no termo físico, no termo constructivo, en como diseñamos as nosas vilas, como rehabilitamos as nosas vilas, hai no que pensar sempre dende o punto de vista colectivo, dende o punto de vista común, porque senón o outro, insisto, é unha visión moi reduccionista e moi empobrecedora do que é a labor do urbanismo. Non? O urbanismo non é simplemente decir ti podes construir hasta esta altura ou hasta este deslinde, porque esos son ferramentas. O importante é o que comentábamos antes, non? Esa idea de ben común, de que todos temos que construir cidade e todos temos que, polo tanto, entender, e hai un proceso complexo que en Allariz se deu de maneira moi natural, precisamente pola excepcionalidade do caso de Allariz, pero que noutros casos seguramente costará un pouquiño máis, e no que é importantísimo invertir en educación e en formación. Xa hai procesos formativos a nivel de incluso de educación primaria e secundaria sobre urbanismo, sobre rehabilitación, sobre o que entender o territorio tanto construído como natural. E creo que ese, entre comillas, pode ser un dos camiños a seguir, non? Pero é importantísimo esa comprensión e esa sensibilidade de cara a que se comprendan os mecanismos e as ferramentas urbanísticas non como un agravio, non como unha ameaza para os teus dereitos individuais, senón a única maneira de construir a nosa vida en común. E como se consegue equilibrar esa balanza de modernidade, servizos, un pobo pois, con esa calidade de vida que ao final co paso do tempo precisamos todos, non? E demandan os veciños con preservar esa tradición? Pois, parafraseando exalcalde, a Paco, con sentidiño. Elo falaba e decía sempre, en Allariz abordamos un proceso de peatonalización do casco histórico con sentidiño. Do mesmo xeito que se ten feito en outros sitios, en Pontevedra, falaba antes Cristina, caso paradigmático, a outra escala, ademais. As cousas teñen que facer con cariño, teñense que facer con sentido, e teñense que saber facer, digamos, entendendo o sentido común da xente. Vale? Eu sempre digo que a xente non é parva. A xente non é parva. Independente do seu nivel formativo, das súas vivencias persoais, das súas experiencias polo mundo, a xente non é parva. A xente, cando entende que un modelo, insisto, o importante do termo modelo, ter claro cal é o noso modelo de pobo, de país, cando a xente entende que hai unha línea clara hacia onde ir, e ademais non estamos falando por falar, estamos falando de casos paradigmáticos, como pode ser o do Concello de Allariz e outros moitos, que levan décadas demostrando que este modelo, que esta estrategia, é unha estrategia acertada, é unha estrategia de éxito, co cual non estamos aquí divagando sobre se este modelo é mellor que outro. A mí encantaríame poder, e isto xa o digo xa a nivel máis relacionado coa miña profesión, non poder debatir con outros profesionais e xente de outros concellos sobre cales son os modelos alternativos que se propoñen, non? Sería seguramente unha cousa moi interesante de facer. O problema é que non suele haber moitos máis modelos alternativos. Cal é o modelo alternativo? O modelo basado exclusivamente en criterios especulativos? Eso xa o pasamos. Xa se veu cal foi o resultado, non? Estamos falando de modelos basados simplemente en cuestións que tiñan que ver con, de maneira moi parcial, cuestións de terreos industriales. Non, é unha visión moito máis ampla e moito máis complexa ao mesmo tempo, e fai que os modelos que se teñan que pôr encima da mesa teñan que estar moi ben estudiados. O caso de Allariz, insisto, o caso de Pontevedra, o caso de Carballo, o caso de Tomiño, son casos que levan anos demostrando ser casos de éxito. Non? Eu creo que sería interesante por parte da disciplina, por parte da academia e por parte da política en xeral, que se analizaran sen sesgos partidistas cales son as bondades e os éxitos dun determinado modelo de desenvolvemento urbanístico. E creo que neste caso é unha mágoa que sempre estas reflexións sempre veñen un pouco ao calor das eleccións. Eu boto de menos un pouco unha reflexión por parte, insisto, da academia ou por parte da disciplina ou por parte da
clase política en xeral, sobre análisis riguroso de modelos de éxito. E non me cabe dúbida que con pros e con contras, con acertos e con algún fallo, o modelo de Allariz é un modelo de éxito. Creo que escoitamos de contado a alcaldesa, pero creo que ti puideches escoitar ese Allariz, non? Do que falaba, o que lle gustaría ver a ela no futuro, nese horizonte temporal un pouco máis amplo. A ti coincides con ela? Cal sería ese Allariz que ti é? É que a min ademais vai no lomo porque son veciño de Allariz e os meus nenos están criando en Allariz. Comparto un pouco esa visión con Cristina. Os que fomos testigos deste proceso que xa fai 30 anos que comezou, non fai falta imaginar moito, non fai falta darle moitas voltas á cabeza para imaginar como van a ser os próximos 30 anos. Creo que a línea que se comezou nese momento era unha línea pioneira. Isto non se dice moitas veces, pero non sempre se recorda. Había que saber o que era a Galicia de finais dos anos 80. Todos moitos vivimos esa época, pero non moita xente se lembra. Porque eu sempre digo que ao final vivimos nunha sociedade, para o bo e para o malo, bueno, entre comillas, moi individualista. A posmodernidade non está axudando demasiado neste eido. A xente ten que entender que a vida en común, a línea que nos marquemos como proceso para facer entre todos, eso é o que vai a marcar o noso futuro. Sexa a vila que sexa a cidade que sexa. Entender eses procesos como procesos colectivos, como procesos, insisto, políticos, é así, son procesos políticos. A xestión nunca se pode separar de maneira directa do que é a política. E, polo tanto, creo que o futuro, eu o teño moi claro, Allariz seguirá medrando de maneira sostible, atraendo un montón de xente nova, como fomos no seu momento eu e a miña parella, para emprender a vida que queremos levar posiblemente no mellor sitio do mundo. Para dar esa calidad de vida aos seus pequenos, non? Neste caso. Alcaldesa, rematamos. Último apuntamento. Eu creo que como último apuntamento o que sí que podemos decir para redundar máis sobre o que falábamos é que se hai algo exitoso en Allariz é que Allariz nunca pensou a corto plazo. Allariz sempre pensou a medio e longo plazo. E o peor que se pode facer en política en xeral e en política municipal é auténticamente desastroso é gobernar en base a ocurrencias. Hai que ter un modelo e hai que ter un proxecto e hai que ter uns plazos para a execución dese proxecto e, por tanto, pensar sempre a medio e longo plazo. E eu creo que o acerto da Allariz é que Allariz sempre foi pensado a medio e longo plazo. E, por tanto, non estuvo nunca suxeto a esas ocurrencias que poda haber ou esas modas que poda haber que levan a pôr en marcha proxectos que poden non encaixar en ese puzzle tan necesario para levar a cabo o modelo. Por iso creo que é imprescindible modelo e estrategias a medio e a longo plazo. Senón, eu creo que non é posible pôr en marcha ningún proxecto que aspire a ter unhos resultados exitosos no tempo e moito menos a un desenvolvemento sostible. Bueno, pois ese, como dicía ao inicio, ese proxecto Allariz hoxe analizado xa ben ao detalle neste encontro digital. Juan Seara, arquitecto, grazas por sumarte, pola análise, bueno, por esa devoción, non? Persoal e profesional amosada nestes minutos cos teus comentarios, coa tua experiencia. Graciñas. Cristina Cid, alcaldesa de Allariz, grazas tamén por acompañarnos. Moitas grazas. E a todos vostedes, como sempre, grazas tamén pola súa atención.